Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúdo por Ramón González, como sempre con Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil grabando este programa para que o poidades ver tamén na canle de YouTube do Pescado Rubén. Iniciamos hoxe o programa cunha magnífica noticia, a mellor posible que podemos dar, a incorporación no día de hoxe, no mesmo día de hoxe, do 10 do Pescado Rubén Jorge Matamoros aos adestramentos do primeiro equipo masculino. Pois despois de que ese xogador, o pivote madrileño, pois estivese apartado dos terreos de xogo desde decembro por mor desa enfermidade que padeceu, dese cancro, pois hoxe finalmente está curado e bueno, incorpórase aos adestramentos do primeiro equipo co ánimo, pois, de estar o máis pronto posible cos seus compañeiros neste emocionante treito final de temporada que lles queda. Así que, pois, noraboa a Jorge, a súa familia, aos seus compañeiros, por suposto, encantados de dar esta nova, con moitas ganas de velo na pista, disfrutando, marcando goles. Bueno, pois a nova da incorporación de Matamoros aos adestramentos, que hai pouco, pois, trascendía nun comunicado de prensa do Pescado Rubén, pois foi quizás a mellor noticia dunha fin de semana, pois, un pouco agridoce para o Pescado Rubén. O cadro masculino, pois, deu a boa nova da xornada, gañou na casa ao Manzanares e aclara, pois, bastante a súa situación de cara a estar no playoff polo ascenso á máxima categoría. Xa ten unha renda de 6 puntos sobre o primeiro equipo que está fora dos postos de playoff, que é o Betis. E o sabor amargo, pois, da xornada deixouno o equipo feminino. Chegou á final o cadro de Julio Delgado máis de Lucas da Copa Xunta, pero non puido levarse o título ao encaixar o 5-4 definitivo na final ante o Poio Pescamar, pois a falta de un segundo, só un segundo para o desenlace do partido. Nun encontro, ademais, no que as rapazas, pois, foron capaces de equilibrar un 4-1 en contra. E hoxe vamos falar deses dous encontros da final da Copa Xunta e do Pescado Rubén Manzanares e imos falar tamén da Semana do Deporte que organiza o Concello de Burela e empeza o xoves. Imos falar pois, de algunhas das actividades que se van realizar e tamén, pois, da importancia da nutrición nun equipo de elite deportiva. Para iso temos como convidados no día de hoxe a Víctor López, xogador do primeiro equipo. Boas tardes. Boas tardes. Gracias, Víctor, por achegarte. E temos tamén a Cristina Rodil. Boas tardes, Cristina. Hola, buenas tardes. De Comesana, que é, pois, a nutricionista do Pescado Rubén e que tamén, pois, vai participar nesa Semana do Deporte, pois, dando conferencias nos colexios de Burela. Imos empezar pola Copa Xunta, por ese partido do Pescado Rubén feminino, por ese torneo que disputou, no que alcanzou, pois, a final do torneo, pero non foi quen de levar o título despois dunha final, a verdade que moi emocionante, que bueno, pois que das que fan afección, como se soe dicir, non? A semifinal foi contra o Ourense en Vialia, 2-3 para as xogadoras que dirixen Julio e máis Lucas, nun partido moi competido entre o cuarto e o sexto clasificado da primeira categoría. Pola outra parte do cadro, o Poio Pescamar eliminou a Cidade das Burgas, e na gran final, pois, a verdade que foi un partido extraordinario no que o Burela, pois, quizá lle costou máis, tivo máis dificultades na semifinal, que foi un poquiño máis intensa, máis longa, entrou o equipo burlés peor no partido que o seu rival, chegou a ir, pois, 3-0 e 4-1 en desventaxa no marcador, pero despois estivo moi acertado no xogo de 5, foi cada vez embotellando o seu rival no seu campo, foi capaz de equilibrar o marcador a falta de 23 segundos para o remate do encontro, conseguir o 4-4 con un gol de Dani e finalmente, pois, cando o partido parecía que iba abocado á prórroga, pois as pontevedresas aproveitaron un erro de marcaxe nunha xugada de estrategia, nun balón no segundo pau. Para marcar o 5-4, como dicíamos no inicio, un segundo na máis quedaba para acabar pois o tempo regulamentario e anotar ese gol que lles deu o trofeo. Pois, bueno, polo tanto, pois unha participación agridoce para o equipo feminino, que estivo a piques de levar o partido á prórroga, que parecía bastante máis enteiro que o seu rival, pero ao final pois un erro resultou fatal. Imos falar agora da semana do deporte. Como sabedes, o xoves arrinca pois a terceira edición desta actividade, desta Semana do Deporte que organiza o Concello de Burela con motivo do Día Internacional do Deporte para o Desenrolo para a Paz, que vai ser o día 6. As actividades pois van de xoves a luns, son moi diversas, e o obxectivo un pouco do Concello pois é fomentar a actividade deportiva. Imos repasar un pouquiño as distintas actividades. O xoves, a estrela pois será o xogador da ACB do Obradoiro, Jordan Bachinski, que vai estar nos colexios Vista Alegre e Virxe do Carme, que vai ofrecer un clínic de baloncesto e que vai participar tamén nunha tertulia pola tarde na que van tamén estar os xogadores do Pescador Rubén, Ana Romero e máis Luisma, e máis o futbolista do Club Deportivo de Lugo, Adrià Carmona. O xornalista da Voz, Ignacio Meitín, vai moderar ese debate que vai ser no Salón de Conferencias a partir das 8:30, como dicimos, o xoves. O venres haberá conferencias, unha delas vai ser nos colexios sobre alimentación saudable, que pronunciará pois a nosa convidada de hoxe, Cristina Rodil, e outra pois vai ser sobre primeiros auxilios no deporte, a cargo de Camilo Vázquez, do 061. O sábado vai haber un circuito infantil BTT e de educación vial organizado por Cerezo Bikes e ademais haberá entrada de balde para o encontro do Pescado Rubén Móstoles da Primeira División Feminina, que vai ser ás 6:30 da tarde. O domingo pois será a quenda dos maiores de que collan as bicicletas coa baixada BTT Enduro Monte Castelo a partir das 10 da mañá, e pola tarde pois vaise celebrar un torneo de xadrez, Reyes e Peones, tanto en categoría sub-10 como en sub-14 e na absoluta. O luns vai concluir o programa pois cunha charla sobre podoloxía con Eva Rubal e coa grabación do programa da Radio Galega Convivir Deportivo co Burela Fútbol Sala, que dirixe Alfonso Pardo e que vai ser na Casa da Cultura desde as 7 horas con entrada libre. Para participar nas actividades, nalgúnas actividades como a Baixada BTT ou o Campeonato de Xadrez, podedes anotarvos na Casa da Xuventude en horario matinal ou tamén a través do teléfono 982 58 11 41. Unha das actividades pois, que se van realizar, como dicíamos, é ese circuito de seguridade vial para nenos, esa competición de BTT que organiza pois o Club Cerezo Bikes. Estamos á espera de que nos atenda o noso convidado, que se atopa agora mesmo, sabemos que ten a súa actividade profesional, pois está atendendo a un cliente, esperamos que en breves segundos sexa capaz de ter un momentiño para nós. Imos falar, cando queiras, Matías, dasme paso con José Sí, por Cerezo. suposto, lembramos tamén, xa que estamos en directo rigoroso, que podedes poñervos en contacto co programa en calquera momento no número 982 57 51 71, 982 57 51 71, ou se queredes mandarnos whatsapps podedes facelo no 656 39 78 43, 656 39 78 43. Tamén podedes contactar a través de Facebook con Radio Burela, Radio Burela 107.7 FM, ou co propio equipo Burela Fútbol Sala. Tamén ten a súa páxina nas redes sociais, en Twitter, estamos en todas partes. Tamén, se queredes, cando estemos emitindo en directo, temos sempre as portas abertas para que vos acheguedes a contarnos o que queirades ao noso estudio. Temos micros de sobra para calquera persoa que queira estar con nós, comentarnos quen viu os partidos, o que lle pareceron, quen asista ás actividades, o que queirades. Estamos a voso dispor. Adiante, Ramón. Imos falar primeiro con Cristina Rodil. Hola, hola. Creo que temos xa o noso convidado preparado, témolo? Pois adiante. José Cerezo, boas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, contame un pouquiño, falame un pouquiño. Desa primeira actividade que vades realizar dentro das celebracións da Semana do Deporte, ese circuito de seguridade vial infantil que vai ser o sábado pola mañá desde as 11 horas. Que lle tedes preparado aos pequenos? Pois mira, temos na Plaza da Mariña, bueno, poñeremos distintos obstáculos que constan bueno, de estruturas de madeira con diferente inclinación e diferente altitude e, bueno, faremos un circuito así adecuado para uso infantil. Bueno, constará de eso, meteremos tamén incluso algún cono, zonas así o sea, para esquivar conos, para subir, baixar, bueno, algo máis ou menos fácil, pero bueno, divertido para os nenos. Un pouco buscades eso, non? Que sexa pedagóxico á vez que divertido. Claro, a ver, ao final os peques, pois bueno, sempre se fijan nos grandes, no que, pois, cando facemos a proba de enduro, pois solemos ter así ambiente tamén, pois de nenos ali no que na proba, e bueno, pois é unha forma de incentivalos a eles a que empecen de cativos, e bueno, a verdad que suele gustarlles bastante. Unha persona como a ti do mundo da bicicleta, pois que importancia lle concede a seguridade vial e a empezar a traballar eses conceptos desde tan pronto, tan axiña? A ver, a verdad que, bueno, que nosotros intentamos dende o que a nosa tienda aquí en Burela, pois, bueno, intentamos que os nenos conciencialos en que teñen que poñer o casco, de unha porque, bueno, porque é un método de seguridade, e de outra pois bueno, a ver, ante tema de caídas e eso, pois é unha protección. Despois tamén pois a respetar as normas, porque bueno, últimamente con o tema de tráfico, todo eso, suele haber, non sei se así en redes sociales se vedes, pero bueno, o tema de que, bueno, que hai xente que se queixa de os ciclistas que, bueno, que nos queixamos de que os coches, os vehículos non nos respetan. Bueno, tamén moitas veces os ciclistas tampouco somos conscientes de por onde andamos, sabes, de que, bueno, que un vehículo que nos poden, a ver, que a nada que nos empuxe un coche ou eso, que podemos ter unha caída. Entón, bueno, intentamos inculcar eso dende cativos, pois a que respeten as normas, a que cheguen a un semáforo e paren, non que crucen, e bueno, e que eso, a que sexan conscientes dos perigos que hai. Bueno, o día seguinte, domingo pola mañá, tedes esa baixada BTT Monte Castelo de enduro. Hai opción de inscribirse, como decíamos, na Casa de Xuventude ou no 982 58 11 41, e xa é a segunda edición da proba, non? Sí, é a segunda edición da proba. Bueno, dentro de pouco, bueno, o mes que ven, en maio teremos o que é a segunda proba aquí do Enduro Monte Castelo. E bueno, pois como unha forma de que a xente vaya vendo os circuitos, os vaya coñecendo, pois facemos esta quedada que se fará o domingo pola mañá e bueno, teremos varios vehículos co que se remontará hacia o monte e bueno, faránse diferentes baixadas por os circuitos que temos. Bueno, con que circuitos se van atopar os participantes? Bueno, que atractivos ten? A ver, o atractivo, pois, bueno, son circuitos que teñen máis ou menos o sea, un nivel técnico medio alto, pero bueno, que calquer usuario con unha bicicleta con as condicións así de ese tipo de enduro, pois que pode facer. Consta de diferentes saltos, diferentes zonas técnicas de pedra, raíces, bueno, zonas máis inclinadas, menos, peraltes. A verdad que son circuitos bastante divertidos. Temos catro circuitos ahora mismo habilitados e bueno, esperemos que guste a xente. Bueno, cantos participantes agardades nesa baixada BTT Enduro do Monte Castelo que me dicías que se vai celebrar en maio? En maio, pois mira, o ano pasado tuvemos 140 participantes, que bueno, para ser o primeiro ano, a verdad que, bueno, que quedamos bastante contentos. Este ano esperamos ter máis participación, pero bueno, tamén nos conformaríamos con igualar a participación. Imagino que esperades ciclistas de todas as partes de Galicia, non? Sí, a ver, o ser unha proba de que está metida no calendario galego, pois, bueno, sempre toda a xente que está correndo esa Copa de Galicia de enduro, pois máis ou menos pois xa se desplaza desde xente de Vigo, xente de Coruña, pois veñen a correr aquí. Tamén a proximidade que temos a Asturias, e incluso xente de León, pois solen vir tamén a proba. Bueno, aparte pois desa proba de maio, que outros retos tedes en Club Cerezo Bikes? Que outras datas tedes marcadas no calendario, outras actividades? En principio para este ano temos esa proba, así que organicemos a través do club, temos esa proba. Despois sí que é verdad, pues bueno, como club pues intentamos participar no que son as probas aquí cercanas as que fan aquí na zona da Mariña. E bueno, incluso solemos ir a algunha carreira de enduro pois a outros puntos de Galicia e incluso a Asturias. Pero bueno, que como club organizamos esa proba solo. Bueno, José, pois moitas gracias por atendernos, que saia todo ben. Vale, moitas gracias a vosotros. Graciñas. Pois imos seguir falando desa semana do deporte, imos facelo ahora con Cristina Rodil, que, como falábamos ao principio, pois estaba enmarcada dentro desas actividades con unha charla que vai ser nos dous colexios. Sí, efectivamente. E que se titula, bueno, fai referencia o título a seis básicos na alimentación saludable. Cales son un pouco eses seis básicos? Bueno, pues, a ver, la charla está enfocada, pues, a niños de sexto de primaria, entonces, bueno, quería hacer algo muy esquemático, algo muy que ellos lo entiendan muy fácilmente. Y bueno, pues los seis básicos serían, en primer lugar, vegetales, verduras y hortalizas, frutas, los alimentos proteicos, las grasas saludables, que están muy demonizadas, o hasta ahora estaban muy demonizadas, pero bueno, hay ciertos alimentos que tienen grasas muy beneficiosas para el organismo. El agua, cero azúcares y no sé ya cuántos llevo. Vegetales, frutas, alimentos proteicos, granos integrales, que me faltaban, cero azúcar añadido y grasas saludables. Imagino que é importante traballar todos eses conceptos de alimentación saludable cos nenos xa desde moi pronto, non? Sí, sobre todo porque hay unos hábitos alimentarios bastante pobres en general. Las cifras de obesidad infantil cada vez van más en aumento y actualmente, aparte de que se come muy mal, no se hace nada de ejercicio. Ahora, con toda la tecnología que hay, los niños están más tiempo al ordenador o al iPad que haciendo deporte. Entonces, como Semana del Deporte, me parece fundamental hacer una charla sobre alimentación para que se empiece a relacionar todo un poco, que la alimentación en el deporte es fundamental y el deporte sin la alimentación tampoco no sirve de mucho. Estamos poñendo moito foco a sociedade últimamente nesa obesidade infantil, non? Que é un problema realmente social, non? Sí, de hecho España es el, bueno, en cifras generales, pero España es el segundo país en la Unión Europea con más obesidad. Entonces, bueno, es bastante importante empezar a meter caña en ese sentido. Para pensalo, para reflexionar. Bueno, sempre se dice, Cristina, somos o que comemos, non? O refrán, non? Que importancia ten unha boa alimentación dentro do noso día a día, non? Tendemos a pensar no peso, na nosa figura, pero non descuidar outros aspectos nos que a alimentación pode axudar, non? En que aspectos pode axudar? Bueno, al final la alimentación influye en todo. Si tienes un problema con la alimentación y un sobrepeso o una obesidad, al final va a repercutir en todos los sistemas corporales. La masa ósea se resiente, el esqueleto en general se resiente más ante caídas, el sistema circulatorio también se ve perjudicado, el cardíaco, emocionalmente también las personas con sobrepeso tienden a tener una forma de ser, bueno, pues un poco más afectada por la sociedad realmente. Entonces, al final la alimentación es fundamental, es que es eso, somos lo que comemos y con una buena alimentación, pues muchas de las enfermedades a día de hoy no existirían o se evitarían, incluso muchas medicaciones. Bueno, respecto ao teu traballo co pescado Rubén, formas parte bueno, pues dese entramado corpo técnico, corpo médico do equipo. En que consiste un pouco o teu traballo co club? Bueno, pues al equipo masculino lo reviso normalmente cada 3 meses, 3, 4 meses, para ver, bueno, un poco la composición corporal, el peso, hablar un poco con ellos para ver qué tal comen, el tipo de hábitos, intentar mejorar aquellos que, bueno, que cojean un poco más. Y ya te digo, cada 3 meses más o menos, y luego hay algunos que sí que necesitan un poco más de control y vienen, pues, a lo mejor una vez al mes o cada mes y medio. Por lo tanto, un control un pouco individualizado, non? Cada xugador enténdese que require unhas coordenadas diferentes. Sí, claro. Efectivamente, aparte no todos los cuerpos son iguales, entonces, bueno, siempre hay que mirar, siempre digo, más que el peso hay que mirar más la composición corporal. Tú puedes pesar 70 kilos y tener un 30% de grasa o pesar 70 kilos con un 15% de grasa, es muy diferente, es el mismo peso, pero está mucho mejor repartido. Entonces, todo el mundo sí que es para que se fija en el peso y yo es lo que siempre digo, es que el peso solo es un número, lo que tienes que fijarte es en la composición corporal, la masa muscular y la masa grasa y el resto de parámetros. Y bueno, aparte de valorarlos en la consulta, también les planifico los menús cuando van a jugar fuera, planifico los menús para que coman allí y en los días de partido preparo las bebidas isotónicas con, bueno, limón natural, que es con mucha vitamina C, que falta les hace, y unos batidos de recuperación para después de los partidos, para que recuperen en cuanto a hidratos de carbono, proteínas, vitaminas. Cales son un pouco os alimentos ou as recomendacións máis habituales que fas aos futbolistas? Bueno, al final siempre se basa en lo mismo, alimentación sana, mucha cantidad de verduras por el aporte de vitaminas y minerales que es necesario para evitar el desgaste muscular, alimentos proteicos bajos en grasa, carnes bajas en grasa, pescados, huevo, legumbres y los hidratos de carbono, que son fundamentales porque es la gasolina del deportista, yo siempre lo digo, son como coches, como Ferraris, si no le metes gasolina suficiente, pues el Ferrari no va a andar, por muy bueno que sea. Entonces siempre es importante. Bueno, Cristina, pois moitas gracias por estar con nós, un placer a seguir cuidando destes profesionales, deses Ferraris e tamén pois que saia todo ben nesa charla cos nenos, que aprendan moito sobre eses hábitos. Gracias. Imos falar agora con Víctor dese partido, dese Pescados Rubén 4, Manzanares 0, os goles de Renato no minuto 3, de Chus no minuto 24 e de Luisma no 38 e máis no 40. Bueno, victoria dos locais nun partido quizá non tan brillante como outras tardes, pero no que se mostraron sólidos, tamén desaproveitaron algunhas oportunidades, pois hasta o minuto 38 non puderon alcanzar pois un 3-0 que xa lle daba ao cadro de Juanma moita tranquilidade. É unha xornada redonda para os de Juanma de cara a asegurar o posto no playoff. O Uma Antequera perdeu en Sevilla contra o Betis, o Córdoba pois tamén deixou dous puntos contra un rival que a priori pois non supoñía unha gran ameaza, que é o Prone, como sabedes, descendido. E así as cousas, pois o conxunto burelés sigue cuarto, suma 48 puntos, o Antequera ten 45, por 44 do Rivas e do Puertollano. O Betis ten 42 e o Itea Córdoba ten 41. Incluso pois o primeiro posto, que parecía remoto hai unhas xornadas, con a ventaxa de ata 11 puntos do Valdepeñas, pois está hoxe en día a 6 con 12 puntos por disputarse, así que non parece pois unha loucura pensar que o Burela pois pode plantexarlle problemas tamén ao Valdepeñas se fai os deberes e gaña os puntos que quedan en xogo. Bueno, Víctor, preguntarse primeiro por esa boa nova da que falamos ao principio do programa, esa volta de Jorge Matamoros, imagino que anímicamente e deportivamente un bálsamo para o equipo. Sí, la verdad que es una alegría para todos. Nosotros que lo hemos vivido más de cerca y le hemos visto, pues da gusto verle ahora cómo está, más tranquilo, más feliz y sobre todo que ha salido todo bien y que está con nosotros de vuelta. Y esperar que en cuanto antes empiece otra vez a marcar. Bueno, falando dese partido contra o Manzanares, un partido un poquiño extraño, tivestedes varias ocasións para marcar. No momento en que marcades o 2-0, en lugar de, bueno, pues, de asentarse máis o equipo e virse abaixo o rival, sucede un pouco todo o contrario, un pouco un arreón por parte do Manzanares, un pouco que achacas bueno, pues esa extrañeza do partido, esa rareza. Sí, como lo decimos, lo mejor quizá fue el resultado, porque fue un partido raro. Es verdad que marcamos pronto y no sé si por el ansia de querer cerrarlo cuanto antes o algún tipo de cosa parecida, pues no nos salían bien las cosas. Y es cierto que creo que la primera parte sí tuvimos mucho más el control del partido, sin apenas darles ocasiones. En la segunda parte empezamos otra vez bien, marcando pronto, y en vez de darnos esa tranquilidad, pues empezamos a cometer errores que no solemos hacer, a dar contras, y Edu tuvo que sacar bastantes jugadas importantes y ellos se fueron, vieron que tenían vida y cada vez no llegaban más. Nos metimos con cinco faltas y hasta el tramo final pues no pudimos sentenciar. Bueno, importante, tendemos a ser tamén moi críticos co equipo, mirar todas as cousas dun prisma crítico, importante tamén ganar, aínda que non se teña o día, non? Fundamental. Bueno, está claro que ganar y los tres puntos están por encima de todo, pero sí es verdad que veníamos en una buena dinámica de juego también, sobre todo en casa. Creo que el día de Rivas no se vio reflejado en el marcador, pero se hizo un buen partido. Contra Antequera también creo que el mejor de la temporada en casa. Y pues lástima que el otro día no pudimos seguir con esa continuidad, pero bueno, por lo menos seguir sumando de tres en tres, que es lo importante. Outro aspecto positivo do encontro, o manexo bon que tedes do xogo de 5. Por recapitular para os ointes que non viran o partido, pois o Burela acada o 3-0 nun momento complicado, non? Os dous equipos con cinco faltas, eles, bueno, pois intentando apurar as súas opcións de puntuar, e Juanma decide xogar de 5, e xusto nada máis, non? Chu se pon a camiseta e marcades o 3-0. Es una cosa que entrenamos durante la semana. Es verdad que este 5 para 4 no es el que todo el mundo conoce al uso, como sea para atacar, para igualar un partido que se va perdiendo. Es un poco más a nivel de posesión, para tranquilizar, para que el equipo retome la confianza. Pero bueno, no deja de ser una acción arriesgada. Si en vez de meter el tercero nos meten el 2-1, pues es una losa. Pero bueno, es una cosa que no está saliendo bien. En Puerto ya no salió bien, marcamos, el otro día marcamos dos, pues seguir trabajándolo y como en el juego es una cosa que se puede utilizar, pues con haga falta la seguiremos utilizando y si nos sale bien, pues mejor que mejor. Bueno, xa son 12 dos últimos 15 puntos na casa, incluso falabas, estou totalmente de acordo que a derrota con Rivas foi pois un partido dos que normalmente non se perde porque tivo máis oportunidades o equipo, xa cambiou un pouco a cara como local do equipo, non? Polo menos en canto aos puntos que vai sacando. Sí, creo que sí, es una de las cosas que nos podemos echar en cara en la primera vuelta, es eso, el no tener la continuidad que deberíamos haber tenido para hacerlo mejor en la primera vuelta. Es verdad que hemos estado mucho mejor fuera y ahora pues creo que en el cómputo un poco de puntos que llevamos, llevamos un punto más a estas alturas que en la primera vuelta y mucho de ello pues reflejado en que en casa estamos mejor, con más confianza, parece que no tenemos como esa pequeña presión que teníamos de, no sé cómo llamarlo, si de querer agradar rápidamente o solucionar los partidos rápido. Pero bueno, es así, esto cada día es una final y ahora pues estamos en un momento, como tuvimos ese de bajón de los tres, pues ahora estamos en otra racha buena y vamos a ver si la podemos alargar lo máximo posible. Un equipo que está, falas da racha boa do Burela, un equipo que está nunha xeira oposta é o Valdepeñas, que tiña unha vantaxe moi amplia como líder, foise consumindo esa vantaxe e ademais agora ten un calendario que non parece propicio, non? A priori, ten creo que xogar contra Antequera e Puerto Llano. Tedes bueno, a posición no playoff non asegurada, pero bastante ben encarrilada. O Betis está xa a seis puntos, o Itea Córdoba pinchou esta semana. E tedes, bueno, un pouco 6 puntos de renta e 6 puntos de mirar hacia arriba, hacia o Valdepeñas. Dades por perdides a primeira praza ou preferides centrarvos en asegurar o playoff? Como afrontades estes últimos catro xornadas? Hombre, hace 2 semanas estaba, yo creo que cualquiera que tuviera un poco, hubiera seguido la liga, lo daba por perdido. 12 puntos para recuperar son muchísimos. Pero como te hablaba, como nos pasó a nosotros en su momento, que perdimos tres partidos seguidos, ahora les ha sucedido a ellos, no han perdido dos, pero les hemos recuperado 5 puntos en dos jornadas. Y eso creo que habla de la máxima igualdad que hay en la liga, que es que te puedes dejar puntos en cualquier sitio y contra todo el mundo. Nosotros, aunque suene atópico, hay que seguir día a día y, bueno, pues sacar todos los puntos que podamos. Si ellos se van dejando en el camino, por decirlo, aunque suene un poco raro, la presión es suya ahora mismo. Ellos son los que tienen que cerrar la liga y nosotros vamos al acecho. Así que vamos a seguir ahí metiendo toda la presión que podamos y si sacamos los 12 que quedan, los puntos, pues bueno, pues vamos a ver los que sacan ellos, que como tú bien has dicho, creo que en el sentido de los equipos de playoff, creo que somos los que tenemos un calendario menos dificultoso, por decirlo así. Desde logo, con respeto sempre aos rivais. A los otros equipos, sí. Próxima fin de semana a Tenerife, non? Sí, equipo que lleva una jornada descendido, pero bueno, por eso mismo es un partido trampa. No tendremos que dar lo máximo, no tener ningún tipo de confianza y traernos los tres puntos. Todo lo que conlleva ir a jugar a Canarias, viaje, clima, horario, pues eso, adaptarnos lo mejor posible y traernos los tres puntos. Si se puede jugar bien y hacer un partido y que participemos todo lo máximo posible, pues muchísimo mejor. Bueno, Víctor, pois a traer os tres puntos de Tenerife, a disfrutar dese reforzo que, bueno, supoño que ao principio non vai poder estar con vos, Jorge, pero bueno, esperamos que sí que o poida facer o antes posible e que sexa pois un reforzo de luxo, que seguro que vai ser pola súa calidad tanto no vestuario como no campo, na pista. Sí, desde luego que falta nos hace, cuanto antes. Moi ben, gracias, Víctor, un placer. Pois imos volver a falar do equipo feminino. Deixamos antes pois pendentes falar con pois unha das xogadoras que participou nesa Copa Xunta, con Ana Romero. Estamos intentando conectar agora con Ana para ter, bueno, pois a súa opinión sobre esa fase final da Copa Xunta na que participou o Pescador Rubén Burela. Como sabedes, pois quedou subcampeón despois de perder na final contra o equipo do Poio Pescamar. Creo que xa temos a Ana. Hola, Ana, boas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, sempre tendemos un pouco ao resultado, non? O resultadismo, a evaluar as cousas en función do resultado, e supoño que el objetivo del equipo pues era ganar el título y no ha podido ser, pero pasado un día, ¿qué balance haces de la participación del Burela en la Copa Xunta? Bueno, es duro mirar porque después de la remontada que hicimos, faltando 2 segundos que te metan un gol así, pues te queda un poco con el corazón roto, ¿no? Pero bueno, pasamos un buen fin de semana, intentamos competir, nos dejamos todo, queríamos llevarnos la copa, no pudo ser y al final hay que hacer un poco de balance y quedarse con lo bueno. Quizá os pesó mucho, ¿no? Ese primer tramo del encuentro en el que os costó mucho entrar. No sé, quizá si, bueno, la semifinal en ese caso os pesó más a vosotros la dificultad de vuestra semifinal que la del Ciudad de das Burgas Poio, que, bueno, el Poio Pescamar pues la solventó con un poquito más de, bueno, más de calma o con más holgura que vosotras. Sí, puede ser, al final todo suma. Está claro que nuestra semifinal fue dura, fue con un rival con bastante nivel, pero no hay excusas y estábamos los dos para llevarnos la final. Una final se juega para ganar y no pudo ser, pero bueno, ahí estamos. Bueno, empezasteis muy pronto a jugar de 5, mandaba el marcador, que primero fue de 3-0, después de 4-1. Al principio os costó mucho crear ocasiones, pero después, curiosamente, cuanto menos tiempo quedaba, más. Ocasiones claras tenía el equipo. Supongo que también pesaba el cansancio y fuisteis capaces de desgastar al Poio. E acabasteis remontando ese 4-1 con ese gol de Dani. Quedaban, creo que eran 23 segundos, ¿no? Quedaban creo que 40 segundos. Y ya, claro, faltaba un gol con 40 segundos. Fue una alegría tremenda porque, claro, a falta de 40 segundos, yendo perdiendo como íbamos, con el esfuerzo que hicimos para remontar, y después que te metan un gol a falta de 2 segundos, pues la verdad es que marca. Pero bueno. Sobre todo en, bueno, una jugada en la que no estáis acertadas en la defensa de la estrategia, ¿no? Falta una jugadora en el segundo palo, la jugadora del Poio recibe muy sola. Una pena, ¿no? Después de tanto esfuerzo, de tanto remar para conseguir, pues, seguir vivas en la Copa y jugar la prórroga, ese gol. Pues sí, pero el fútbol es así y es lo bonito del deporte también, que te dé esas alegrías o esas tristezas y de todo se aprende. Y ahora hay que seguir mirando para seguir con la liga y con los próximos objetivos que tenemos. Bueno, lo bueno del deporte, que ofrece posibilidades de resarcirse pronto y en este caso no hay que esperar mucho. El sábado contra el Móstoles, otra final en Liga donde seguís vivas y con opciones intactas de ganar el título. Eso es. Ahora, como te he dicho, a mirar a la liga, a creer en nosotras, tenemos posibilidades y cada partido como si fuese una final. Bueno, Ana, pues muchas gracias por atendernos. Mucho ánimo bueno, pues para cicatrizar cuanto antes esa derrota dura y a por todas en el partido contra el Móstoles, que tiene máxima importancia. Muchas gracias. Pois despois de falar con Víctor, con Ana, con Cristina Rodil, tamén con José Cerezo de Cerezo Bikes, pois damos por concluído o programa de hoxe de Xogo Bonito. Emprazámosvos, como sempre, o xoves a seguirnos no mesmo dial, mesma hora. Estaremos ás 8 da tarde no 107.7 aquí para informarvos da previa da vindeira xornada. Foi todo por hoxe, moitas gracias como sempre por estar aí e ata daquela, ata xoves. Radio Burela, 107.7 FM.